Que tal? Sexan benvidos a esta nova edición de Contrastes dende o Pazo da Cultura de Pontevedra. Non no noso habitual set que instalamos no auditorio principal do Pazo, senón en unas instalacións que prestan, concretamente nos prestan o Grupo Monchi, preto da cafetería. Estamos ben, estamos aquí, en un sitio así recoleto, coqueto, para falar do presente e do futuro do sindicalismo. Está vivo, está morto, está medio morto, está moi vivo e ten moito futuro. De todo iso, da posibilidade de unha nova folga xeral, das reivindicacións que están no pel da actualidade, 8M, por suposto pensións, entre outras cuestións que hoxe convocan en torno a esta hipotética mesa redonda en este set para charlar connosco. Presento deste lado os sindicatos de clase, os clásicos, Unión Xeneral de Traballadores. Como está Moncho Vidal, benvido, grazas por estar aquí connosco. Gracias a vos. Pilar Seoane, en representación de Comisión Obreiras, Marcos Conde, en representación de CIGA Pontevedra. Benvidos os tres. Deste lado de aquí temos a Carolina Iñarrea, Prosagal, e Guillermo Fontán, de Modepen. Prosagal é un sindicato profesional da saúde, ten representación, por exemplo, no CHOP de Pontevedra, e Modepen, xa coñecen, estiveron aquí connosco cando falábamos de pensións, precisamente, movimento en defensa das pensións. Eles representan, digamos, novos eidos, novas facetas de facer un sindicalismo máis ou unha defensa máis específica dos intereses profesionais ou, evidentemente, no que atinxe a defensa das pensións dun sistema público. E eles son os típicos sindicatos que veñen, por cierto, de celebrar o 1º de maio. Pregunta breve, resposta breve, titular tan só para arrancar. Cal é o estado actual do sindicalismo? Está vivo? Está moi vivo, señor Vidal? Este sindicato está moi vivo. O sindicalismo en xeral? O sindicalismo en xeral está moi vivo. E cada vez amosa a nosa sociedade que cada vez nos necesita máis. Levamos longo tempo escoitando, desde que era xa un cativo, escoitando que o sindicalismo que estaba morto, que non era necesario. Estamos vendo que día a día cada vez é máis necesario. E máis en momentos de crise, sobre todo en momentos de crise. Pilar? Eu penso que din que temos mala saúde os sindicatos, pero temos unha mala saúde de ferro, como din Joaquín Sabina, non? Cando se fala da crisis, a crisis non é exclusivamente sindical, é unha crisis que afecta a toda a sociedade, que hai uns cambios que son vertixinosos e que están modificando todo o que coñecemos. Tamén pasa na política, xurden novos movimentos, todo está a cambiar, non afecta só a organización do traballo. Aí temos as mulleres reivindicando un novo contrato social tamén, que é un cambio radical no que é a forma de entender a división sexual do traballo na sociedade. Entón, a crisis non, está cambiando o mundo. Cambia o mundo, cambian os sindicatos. Marcos Conde? Cambian os sindicatos, non é tanto que cambien os sindicatos, senón que estamos nunha sociedade moi rápida. Entón, os sindicatos estamos vivos, moi vivos. Pensar que non é así, eu penso que sería incluso unha falta de respeto para aqueles compañeiros, traballadores e traballadoras que están todos os días a pé de rúa, movilizándose, ou ben polas súas propias condicións de traballo, no seu centro de traballo, como mobilizándonos e saindo á rúa na defensa dos grandes obxectivos da sociedade, ben sexa pensións, ben sexa sanidade, educación pública ou calquera outra das facetas que desde os sindicatos facemos. Estamos moi vivos. Prosagal, Modepen, nacen pola necesidade de unha defensa máis específica. Este sindicalismo está moi vivo ou vostedes consideran, no caso de Prosagal, que cumpría unha nova forma reivindicativa? No, nos nacimos únicamente pola falta de credibilidade e de confianza aos sindicatos tradicionales. Cando digo tradicionales, refírome aos que levan máis de 30 anos con unha bagaxe detrás. Nos nacimos, desde logo, porque non nos sentíamos representados, ni nos sentíamos identificados con ningún deles, e antes de chegar aquí, indudablemente, todos e cada un de nós recurriu a pedir axuda aos sindicatos tradicionais sin ter resposta alguna. Por eso nacimos sin gana ninguna de estar aquí nin de chamarnos sindicalistas. O que pasa que ao final nos demos conta de que o traballo que facíamos era un traballo sindical.
Entonces, por eso nos transformamos, pero nacimos coa necesidade de agruparnos, de defendernos, para poder exixir esos dereitos laborais que se nos estaban indo das mans, simplemente. Por que nace Modepem? Polas mesmas razóns, porque non acadan o que pretendían nos sindicatos habituais, nos sindicatos de clase? Vamos a ver, analizando a situación e a deriva que estaba collendo, sobre todo o fondo de reserva das pensións, a chamada vulgarmente ou comumente o peto das pensións, miramos a falta de reacción en general, e particularmente os sindicatos, que eran quen tiñan que levantar a bandeira primeiro niso. Había algunhas movilizacións, cuestións moi cortiñas, moi puntuais, pero non pasaban de aí. Era facer un pouquiño de ruído, non? E a cousa nos observamos que era de bastante máis envergadura e había que facer un planteamento máis de fondo e de máis alcance. Iso era o que nos parecía a nós. Por eso, uns cuantos sindicalistas, que incluso por razón de amizade en moitos casos, nos decidimos a xuntar, comentar disto e que se pode facer. Pois, despois de entrar en contacto con prácticamente todas as centrales sindicales, que, bueno, que sí, que te atenden, pero a cousa non pasa de aí. Entón, non se mira outra reacción, xa, pois vamos a intentalo nós, e xa veremos que dá de sí isto. Esa foi a razón. Pero a razón de fondo e central está nunha defensa efectiva do sistema público de pensións, que se o queren cargar, que queren acabar con el, porque hai que facilitarlle espacios de negocio ás grandes multinacionales, á banca e ás compañías de seguros particularmente. E aquí faltaba este discurso de crítica a esta realidade, non se apreciaba. Por lo tanto, había que encarar a cuestión, e intentar encarar a cuestión. É un movimento transversal, aberto a todo o mundo, non pensamos nunca en que había que facer outro partido político ou outro sindicato, non entramos en esa competencia para nada, pero é un tema concreto e acentuamos ese interés porque detrás do sistema público de pensión, se o cargan, detrás cae a sanidade, cae o ensino e todo canto viña detrás, porque se non lle teñen respeto a casi 9 millóns de pensionistas en formas de voto que poden incidir nesa decisión, xa me dirán que respeto lle van ter o resto, non? Pois nada, nos parecía unha cousa de enorme trascendencia histórica e puxámoslle mans a obra. E hasta aquí chegamos, e hasta aquí estamos. Porque ambos os dous, tanto Carolina como Guillermo, militaron anteriormente en sindicatos. Vostedes sí, verdad, Guillermo? E vostede? Eu fui unha afiliada, simplemente, militar, o que militar nunca. Non, bueno, afiliada, non. A expresión é afiliada e non militada. Por alusións, respostas e debate aberto a partir de aquí. Alguna resposta? Sí. A mí me gustaría, en todo caso, dúas matizacións, é dicir, digo porque non me gustou ou non me gusta deixalo así sin máis no aire, é dicir, cando se comenta, non, é que o sindicato, e eu evidentemente o tomo como algo personal, non quero generalizar en todos, pero é dicir, que non responde, eu entendo que polo menos desde a CIGA, a intención é darlle resposta a calquer aspecto que poida ser relevante para a clase traballadora, é dicir, eu non podo decir, non vou a decir en ningún caso que un problema sexa menor como para decir que queda relegado, como comentabas ti antes, que temos que esperar. Non. Evidentemente, o que non podemos decirle tamén que sí a todo o mundo para contentar, e o digo dunha maneira, tendo que decirlo así con esa crudeza, por contentar a unha persona non lle podemos decir a outro pásate diante, ou o teu problema é máis importante que os dos demais. Todos os problemas son importantes, pero darmos conta, é dicir, o sindicalismo construímos entre todos no día a día. É dicir, si vamos aceptamos que a sociedade nesta nova deriva que leva do personalismo e de relacións individuais vamos a conseguilo, que vamos a tratar o meu porque os dos demais me importa menos, eu sinto decirlo así, é dicir, penso que mal vamos. Do que se trata, cando falamos de sindicatos de clase, falamos do sindicalismo que facemos entre toda a clase traballadora. E considerando que incluso aqueles que se apartan de forma individual e como decisión propia tamén forma parte desa clase. É dicir, pero isto nos leva a un problema que tamén levamos ás veces cando é cos colectivos de pensionistas, que dunha forma moi interesada nos dicen, oye, parece, por que non hai unidade, por que non a vosa loita é distinta que a que pode ter Modepem ou a que pode ter Prosagal? Non. Eu penso que o enemigo que temos tanto uns como outros é o mesmo. Entón, non nos deixemos elevar
por tirarnos, que poda ser moi interesante, tirarnos pedras entre nós, porque evidentemente coincido co que comentaba antes o compañeiro, que o obxectivo, eu polo menos teño clarísimo, aquí se trata de derogar a reforma das pensións, e coincidimos. Coincidiremos que a lei de sanidade non la temos que cargar, porque senón o que nos estamos cargando a nós mesmos como sociedade. E aí creo que coincidimos todos. El debate está aberto, Pilar. Eu comparto con el o que está a decir, non? Eu penso, Comisión Obreiras defende, e defendeu sempre, e con moitísima forza o sistema público de pensións. Podemos en algunha ocasión compartir ou non os pactos ao que se ha chegado ou non, pero sempre se fixeron con a intención de preservalo e mantelo, non? E incluso melloralo. Entón, a mí sí que me gustaría decir algo en relación aos sindicatos profesionais, non? Eu sempre digo que non hai sindicatos profesionais de dependentes de comercio ou cousas así. Os sindicatos profesionais nacen en ámbitos onde teñen poder de presión, pois señan servicios públicos esenciais, señan corpos, por exemplo, os condutores de Renfe, pilotos de non sei que poden, coa súa forza, presionar para conquerir millores condicións de traballo para eles, non? Para eles. Aquí do que se trata é de que, o que decía o compañeiro, os sindicatos de clase somos axentes de cambio social que defendemos as condicións de vida e traballo de todo o mundo. Pero os sindicatos profesionais, que ademais é que están a proliferar porque hai unha aposta pola, o que decía, a individualización de condicións de traballo, que é unha aposta clarísima por parte da dereita, e o que se trata é de que ti defende o teu e que cada un defenda o seu, ou cada unha defenda o seu, non? Os sindicatos de clase non vamos aí. O obxectivo das empresas sigue sendo o mesmo conquerir o máximo de beneficio con mínimo coste. E o coste maior das empresas é a forza de traballo. E a forza de traballo é a que está machacada. Tamén nas administracións públicas. Eu sou a secretaria xeral de unha sección sindical estatal. No Servicio Público de Emprego Estatal, o 45% do persoal gana menos de 1.000 euros. E teñen contratados auxiliares administrativos para facer de técnicos, non? Está aí. A administración tamén fai o mesmo. Entón, se non somos capaces de unirnos e de ter obxectivos comuns, non facemos nada. E cando un defende o traballo na sanidade, outro defende o traballo na educación, outro defende así, de forma global, non? É que eu só estou nesto. Está aberto o debate, poden intervir. Desde logo, a unión é a que recalcamos todos os traballadores, esta organización sindical tamén, estamos clarísimos. A unión é a primeira que os traballadores queren ver en todos. Entón, o 1 de maio, a verdade é que sentíamonos como traballadores, decíamos, esta loita de egos, de que un primeiro, outro despois, hai que aquí demostrar quen ten máis, quen non ten. O traballador cabréase, porque, desde logo, o que quere ver é unión, é unha loita polos mesmos principios, que creo que son os de todos. Un traballo digno e estable para todos, que xa ha perdido con eso, con ese estatuto, esa reforma de Estatuto do Traballador, que foi feita no 2012, e ademais vese como os sindicatos tradicionais, desde 2012 a 2015, non hubo movimento ningún, nin folga, nin ningunha chamada de... De eso tamén quería que faláramos un momento dado, que non do que pasou. Creo que é unha percepción moi particular. Eu podo che asegurar que en este período estuve en moitas folgas na rúa, en folgas sectoriais, en folgas xenerais, estuve reclamando, volvo a decir, estuve mirar as folgas. Podes mirar na subdelegación do goberno e podes mirar o número de movilizacións que houve durante todo este período. Podoche dicir que Pontevedra como provincia foi unha das máis altas de movilización a nivel do Estado. Pero non só eso, sino que a nós nos estás pedindo, e con teu xusto dereito, de unidade. Pero en cambio ti estás escapando da unidade. Non, para nada. Evidentemente, a min estás me dicindo que estás unidade. Non me sinto representada, non me representades. Iso é o karma, iso é o tambo. Por eso nacimos, iso é unha posición. Prosagal por eso naciu. É o que me preguntou. Pero que a nivel te olvidas de outros traballadores. Se se vai consumir o tempo desta maneira, que non, así de claro, vamos. Está aberto para todos. Claro. Pero, por favor... Rematas. A ver, estamos defendendo a todos os traballadores, evidentemente. E traballadoras. E traballadoras. E entonces, en ese ámbito,
hai traballadores e traballadores que ao mellor están nunha situación de maior dificultade e entre todos os sindicatos de clase collen e agrupan todos e defenden. Logo falamos de folgas xerais e do que pasou despois de dúas do 2012. Adiante, Guillermo. Falando xenéricamente, todos somos estupendos. Loitamos, peleamos, todos somos estupendos. Pero vamos a cousas concretas. Por exemplo, en estes momentos hai 2 millóns de conciudadanos do Estado español que teñen que ir todos os días a un comedor social para poder alimentarse. E hai rapaces que nos colexios gardan un trozo de pan do mediodía para ter de cena a noite na casa. É unha situación miserable, deplorable. E isto non está no discurso, eu non o vexo polo menos. Mentras, a evasión fiscal se calcula en 80.000 millóns de euros, casi nada. Vou a dicir outra cousa, hai 40.000 millóns que foron aplicados en corrupción e en despilfarro, facendo aeropuertos como o de Castellón que non entra un avión, ou o Porto da Coruña que entra de vez en cando unha chalana. Despois, o da corrupción xa sabemos todo o de que vai. Se lle regalaron aos bancos 40.000 millóns e non hai discurso en contra diso. E a xente non hai discurso. De verdade, decir que non hai discurso en contra dese. Comisións estamos denunciando sistemáticamente a desigualdade existente, o empobrecemento da poboación. Home, que digas que non hai discurso. E os 40.000 millóns non llos dimos ni comisións, ni ao XT, ni a CIGA. O goberno do PP e todos eses xubilados que están na rúa pedindo isto, unha parte significativa está a votar ao goberno do PP, porque esas decisións se toman no ámbito político, non no ámbito sindical. Mira unha cousa, déxame rematar a miña explicación, e é o seguinte, é dicir, todo eso que pasa, de vez en cando aparece unha nota de prensa, ou un estudiño, pero aí se queda a cousa. Non se saliu para nada ao combate ese, é que había que estar todos os días sistemáticamente casi na rúa para denunciar todo isto. Pero que non estamos na rúa todos os días. Perdona, déxame seguir, eu xa sei que tens un discurso largo, pero déxame seguir. E a cuestión é que hai unha situación miserable, que están soportando millóns e millóns de personas, entendes? E vivimos dentro dun sistema que vive diso. E entonces unha voz contra o sistema non o hai. Aquí a palabra, perdona, aquí a palabra da renta básica de cidadanía. A coñeces. A coñeces. Mira, aquí contra algo que se chama capitalismo, nadie abra boca, porque todos podemos, non queremos ser antisistema, inda que este sistema sea unha barbaridade. Pero bueno, e dicirse máis, mira. Con brevedade, Guillermo, que ten que falar todo o mundo. O número de millonarios en España alcanzou 465.000 persoas en 2014. Son 89.000 máis que en 2013. Supón un 24% e dobrar o crecemento, informe, nada menos de que Credit Suisse. En España, en 2015, 1.776 persoas atesouran a fortuna individual superior a 50 millóns de dólares. E vou rematando. O 10% dos españoles máis ricos, 4,7 millóns, acumulan o 55,6% de riqueza do Estado español. Vostede o que quere concluir, supoño, é que os sindicatos non estiveron en esa, non están ou non estiveron nesa protesta de maneira recurrente, sino ocasionalmente, periódicamente. Que teñen que decir? Non me gustaría, ademais con todo o respeto, porque entendo que os obxectivos que temos son comuns de todos os que estamos nesta mesa. Entón, eu francamente discrepo no que acabas de comentar. Que non é certo isto? Non, é que máis, é que eu podo levarche a moito máis duro o discurso. Eu teño máis, porque hasta o punto, e eu tamén, e os compañeros, eu polo menos a CIGA... Pero hai que terlo na rúa. Non, pero discúlpame, eu en todo caso te podo asegurar que a CIGA na rúa decimos cousas bastante máis gordas que eso. Entón, a mí non se me ocurre decir que Modepen non está facendo unha defensa das pensións correctísima. Pero eu podo facelo mal. Pero en todo caso dá dereito a equivocarse, pero non digas que polo menos a CIGA non estamos facendo e non estamos denunciando un día tras outro. Podemos denunciar cousas moito máis graves, en todo caso comentar unha cousa que a mí me parece importantísima, non se comentou. Temos todavía 2 compañeiros pendientes dun indulto de salir á rúa por unha defensa dun convenio desde fai 9 anos, que foi o ano pasado o goberno do PP indultou a 26 personas, dos cuales a cuarta parte, 7, foron por delitos de corrupción. Entón,
a clase traballadora en conxunto mal facemos e o que facemos é equivocarnos do enemigo. Volvo a decirlo unha vez, e creo que, home, non é por non ser... Eu non considero vos pero, enemigos sin para embargo, nada. no, eu tampouco. Eso, claro, eu tampouco, pero o que estou dicindo é cal é o objetivo. Pero non hai que ter medo, non hai que ter medo a analizar as causas. A proba de que non lle temos medo é que salimos á rúa e o próximo 19 de xuño iremos a unha folga xeral. A existe, están a gañar os ricos. Eso Claro, non o ¿por qué? decimos, ¿É non por o qué? decimos nós. Claro que sí, ¿é por qué? Non o decimos Pero nós. por qué? Porque hai unha ofensiva clarísima Hai por parte ofensiva, da e dereita, non hai non aquí, contraofensiva, en e non todo hai o mundo, en contraofensiva, Europa, claro. para ir contra o movimento sindical que é que Mira, realmente si está hai ofensiva, a porque non intentar hai manter o estado do contraofensiva, bienestar. porque nos puxamos a mirar para outro lado. Todos, non miramos para todos, outro lado. todos. Perdoa, pero E que ese é non o te primer- admito mira, eso. E ese é o primeiro que Nós hai que non reconocer. miramos nunca para outro lado, E ese é o nunca. primeiro que hai que reconocer se Nunca. queremos cambiar a Non, situación. non. Eu creerei niso cando se Eu non hai podo, medo non ao podo. análisis. Guillermo Pilar, Vale. imos deixar que falen Vale, Carolina perdón. e Moncho, sí. Cada 15 días nos estamos manifestando na rúa. Cada 15 días por esos dous compañeiros. Cada 15 días. Desde, xa nin se sabe, para pedir un indulto máis que xusto. Sí, Estamos, eu tamén pero estou. eso estar na rúa. A min que collas e que teñas a visión de que non salimos o suficiente, eu non o podo discutir, tes esa Eu visión. non dixo que non Pero sabides o suficiente. A min é o que me trasladas, A min é o que me trasladas. Que debemos salir máis e debemos ser moitos máis. Eu estou de acordo. Que non entendo como podemos ter uns gobernantes que temos e que os seguimos votando. Totalmente de acordo. Pero esta sociedade na que estou e na que vivo é a sociedade que democráticamente cada 4 anos vamos a votar. Sí, cada 4 E cada 4 anos vamos a señor votar. E Pero é que é mentres así. tanto, desmontan todo, Democráticamente como esperamos é así. cada 4 anos, cando cheguemos alá xa non hai nada. Pode ter errores esta democracia, pode telas, pero eu non quero outro sistema. Home, claro. Dimo a min que estuve en contra o franquismo. Ben. É que Carolina, dimo a min. Carolina. Entonces estamos no mesmo. Estamos no mesmo, non? Eu creo que a calle, desde logo, deixou claro que non necesitan dos sindicatos para salir. A mobilización feminista, que logo aproveitáronse xente desa mobilización, ou siglas desas mobilizacións, foi convocada por asociacións feministas que nada teñen que ver cos sindicatos. Modepen, aquí se ve que unha vez... que Modepen se ve claramente que tampouco depende deles para quitar a calle a xente. A min encantaríame, desde logo, sentirme representada e defendida, pero cando digo representada, digo de verdad, o sea, non as apariencias que parece que non son, porque logo se firman esos acordos coa Xunta, esos acordos que perjudican a tantos e tantos traballadores. Algúns firman, outros non firman, pero ninguén denuncia. Eles teñen cartos. Teñen moitos cartos, as subvencións aí están para, desde logo, destinalas a eso, a defender os traballadores. Entonces, os traballadores o que lles falta é ver esas accións que realmente poden denunciar esos acordos que moitas veces din eles son unilaterais. Denuncia que para eso están. A xente, desde logo, os traballadores, me imagino que igual os pensionistas, desde logo, son un orgullo para a xente xoven, porque han demostrado ter máis músculo que moitos xóvenes. Vese claramente que non necesitan de... Suliñaba algún de vos, bueno, sí, quería falar, non? Eu que vexo no teu discurso, discúlpame, pero moita demagoxia. É dicir, a realidade, amigo, que me di é que os grandes avances a nivel laboral foron reclamacións de traballadores e traballadoras. Normalmente de clase. Sí, desde o 1º de maio hasta agora, e agora igual. E agora mesmo. Agora mesmo o acordo de estabilización, a negociación, a caída de de todo é a falta de negociación colectiva. É moi fácil criticar, pero é moi difícil coller estar aí, estar ao carón, e coller e poñerse nun espazo no que eu estou cómodo, reclamo para min e para o meu. Non, hai que reclamar para todos. Hai que reclamar para todos. Que a falta de credibilidade está aí. Desde logo, a corrupción dentro de UGT, de comisións, tamén creou esa... Perdón, en comisións, os casos de corrupción
foron Están aí. puntuais, non. E Están moita aí. xente que foi imputada, Están por aí. exemplo, nos seres de Andalucía, foi a solta e non ten nada, vale, eso porque hai fixo- unha manipulación clarísima para intentar poñer a xente Perdón. nese foco. Pod- E non é verdad, vale, non é verdad. Vai- E busca os casos de corrupción nas comisións obreiras. Vai o debate Vale. fenomenal, Vale. poden A seguir mellor o que tes vostedes. que criticar é os casos de corrupción no PP, Eu por vou exemplo. dar paso á publicidade porque rematamos o primeiro bloque e logo continuamos. Ata agora mesmo. Entramos no segundo bloque deste Contrastes de hoxe dende o Pazo da Cultura de Pontevedra en Canal Rías Baixas falando do presente e do futuro do sindicalismo. Despois do 1º de maio e con moitos argumentos que están en riba da mesa, entre outros precisamente a loita nas rúas para un sistema público de pensións digno, o referente que está aí do 8M e, por suposto, tamén outros ámbitos de noticia. Un deles, se me ocurre agora mesmo, precisamente o que vai a pasar cos orzamentos xerais do Estado e o pacto precisamente de PP, Ciudadanos e PNV que ten moito que ver con algún destes asuntos que estamos hoxe a falar. Antes de que os nosos 5 invitados sigan con este debate que está sendo vivísimo, lembro que son Moncho Vidal, Pilar Seoane, Marcos Conde, Carolina Iñarrea e Guillermo Fontán. Imos ver que decían hai unas horas nas calles, nas rúas de Pontevedra, a propósito, como xulga a xente, así, a bote pronto, unha enquisa, como xulga o papel dos sindicatos na sociedade actual. Pues los sindicatos yo creo que son importantes. El problema es que es mejor tener un sindicato fuerte que muchos divididos. La percepción que tengo es que están perdiendo un poco de fuerza, ¿no? Que realmente están un poco escondidos y no se ve muy bien la labor que están haciendo. Hombre, yo creo que sí, que es fundamental. A veces parece que están un poco más dormidos, otras menos, pero bueno, además yo me muevo en un sector que está también sindicalizado y hacen mucho, aunque a veces parece que no, pero bueno, siempre hay negociaciones a la sombra y cosas que se van haciendo más o menos bien. Vamos, necesarios son, aunque a veces yo creo que nos quejamos también un poco de más o les exigimos de más. Creo que ya no son tan importantes, creo, eso no lo sé, dependerá para quién, pero creo que a veces enrollan mucho, más que ayudar. Son necesarios, pero tienen que cambiar, tienen que volver a ser un poco más reivindicativos y más exigentes con las empresas, pero son necesarios. Pues yo tengo mi opinión. Yo creo que a veces fallan muchísimo, desesionan bastante. Están perdiendo fuerza y hacía mucha falta, que sí. Con esta crisis la verdad es que sí, hacía falta que funcionaran mejor y que hicieran más su trabajo. Bueno, hai un pouco de todo, perdón. Que sensación queda nos tres representantes de sindicatos de clase a vista precisamente desas reaccións, desas opinións na rúa? Votan de menos un pouco máis de pegada, probablemente. Sí, o que noto na rúa é que todos comparten a necesidade do sindicato, sí. Todos comparten, e todos comparten de que debemos de pegarnos, é dicir, que pego de enfrente, pero non, o sindicato somos máis, todos nós. máis pegada na súa reivindicación, non entre vostedes, Non, eu non percibí eso. refírome na reivindicación, máis pegada na reivindicación, pero debemos de tamén ser conscientes de que os sindicatos somos todos, e a pegada debe de se ver na rúa, é dicir, cando hai movilización debemos de participar todos. E tamén eu son un cidadán e creo que na nosa educación e na educación que lle demos aos nosos fillos ou as nosas familias, pois non tratamos tanto o tema de coller e de estar en movimentos e de estar e ser reivindicativos, senón de coller e, bueno, pois posiblemente polas circunstancias nas que foron, pois estábamos máis tranquilos. E nos momentos da transición éramos moito máis activos, porque tiñamos unha necesidade, tiñamos enfrente algo, un obxectivo que queríamos conseguir xa. E agora mesmo vamos ao mesmo. Aberto o debate, sí, Pilar. A pregunta esta que fixo Kennedy, non preguntes o que ten que facer o teu país por ti, pregunta o que tes que facer ti por teu país. Aquí a xente parece que as condicións de traballo, das condicións de vida son alleas, que son outros e outras que nes teñen que pelexar por as súas condicións de vida e traballo. E non é así. Se a xente non participa, o sindicato, a forza que ten, a ten detrás.
é a xente a que ten que seguir. Terá moito que ver isto que ten que participar nas Terá isto movilizacións. moito que ver co tema precisamente da afiliación, porque vostedes tiveron, os tres sindicatos É que o aquí, sindicato en España tiveron un baixón, Home, digamos, coa crisis, perdeuse moi gordo coa emprego, crise. perdeuse a Como están afiliación. agora? Pero, en todo caso, facendo todavía referencia ao que salía nas imaxes, que choca perfectamente e por completo co que despois nos atopamos nas empresas, porque polo menos a CIGA o que nos dicen é que a CIGA é o jefe que non vos quere porque sodes demasiado peleóns. Entón, bueno, supoño que esta será unha pregunta que é demasiado aberta, non sabemos cal é a pregunta, e a resposta que se dá é unha resposta, bueno, tamén derivada da pregunta. Digo porque o que nos atopamos cando vamos ás empresas non é que a CIGA casi non, porque sodes demasiados peleóns. Entón, choca, temos fama de ser de rúa. Pois sí, con moito orgullo. Somos de rúa, de levantar pancarta e de protestar, con orgullo. Sucede a todos os sindicatos, a CIGA diñen porque son moi peleóns, e a nos dinos porque non queren nada sindical, e porque a empresa é como unha familia, trata a todos e están todos ali, é dicir, son excusas que se buscan para cada un e o color de cada un, e o que cada un quere oír, porque ao final tes dificultades para entrar e para defender, sobre todo naquelas empresas, nos grandes grupos, nas grandes empresas, a administración, hai sindicatos corporativos e estamos ali establecidos. O problema son as pequenas empresas, onde tens que estar e onde o traballador e a traballadora está carón co jefe e está carón co empresario. E moitas veces non se dan as condicións e non se está aplicando correctamente o convenio que se debe aplicar, non se lle dan os dereitos que teñen consolidados e que aparecen reflectidos os pequenos dereitos que temos no estatuto dos traballadores, esos pequenos dereitos nin se lle dá. Traballa moito máis, bueno, todas estas circunstancias, e aproveitándose. En canto a baixada da afiliación, evidentemente, claro que temos baixada da afiliación, e claro que temos compañeros que nos veñen ás nosas oficinas e nos din, sinto moito, non podo, de verdad que quería continuar, pero sinto moito, non podo, porque non me dá, e que se non me dá, pero bueno, neste momento de paro non podo estar, e cando remate e cando isto millore, pois aquí estarei outra vez. E esa circunstancia dáse. E o sistema español desincentiva a afiliación, porque o que fan os sindicatos é de aplicación a toda a poboación traballadora, ou se firmas un convenio é de aplicación a todo o mundo, seña ou non afiliado sindical, pero por outra parte ten esa ampliar a representación sindical a todo o mundo, non? Sin que señan afiliados ou afiliadas ao sindicato. Que din os... Sí, ambos os dous. Bueno, antes acabaste de decir, mira, vamos a ver, hai que distinguir entre a militancia que había desde a clandestinidade frente á ditadura e no que se quedou. E iso ten unhas razóns obxectivas, desde o meu punto de vista. E unha é que se burocratizaron os aparatos sindicales, e cada día máis. Os cargos sindicales permanecen eles casi de maneira indefinida, casi son vitalicios. Antes, frente á ditadura, tiñamos que todo movelo desde as fábricas, desde os centros de traballo, elaborar plataformas reivindicativas, facer asambleas, desde o Pato da Moncloa e desde entrar no Parlamento, cousa que está moi ben e cousa que defendo, se nos dixo aos sindicalistas de base, xa fixestes o que tiñades que facer, agora desde os despachos nos lo vamos a gestionar todo. E se anulou por completo que era o espírito militante, que falaba con un compañero que repartía un periódico clandestino, unha folla que facía unha pintada, que cobraba as cotas, todo iso desapareceu. Levouse todo un aparato burocrático e logo nos preguntamos, coño, e a xente non participa, pero que esperamos? Por que non analizamos as causas por que a xente non participa? Porque tampouco non é por gusto. Se tuvera a esperanza, que a esperanza segura, ou polo menos moi próxima á seguridade, de que a solución lle podía vir por aí. Porque ainda o que non se lle fai é un discurso siquera dicir, mira, é unha posición de clase e isto temos que estar todos a unha, e contra un enemigo que se chama capitalismo, que parece que dá vergonza nombrar esta palabra, e é tan real como a vida mesma porque o sempre foi. Segundo, as melloras que viñeron, foron fruto sempre da movilización previa, porque cando se lle concede tanta importancia ás instancias institucionales políticas onde sacan decretos, os decretos viñeron sempre despois das movilizacións, e isto pasou xa coa loita polas 8 horas,
por a libertad sindical donde os traballadores ingleses tuveron que estar loitando casi 100 anos para conseguir libertad sindical e libertad de folga. Todo ese discurso de beliserancia legítima e honesta frente a un sistema que é explotador e arrasa. E ese discurso falta, e punto. Carolina, responda. Home, claro. Responden eles. Carolina. Eu simplemente quería decir que o que di á calle é o sentir xeral. Indudablemente o sindicalismo fai moitísima falta, pero estamos todos de acordo, pero este sindicalismo que hai desde hace 10 anos para aquí está moi acomodado. Indudablemente loitouse moito. De feito, todo o que temos é gracias a ese sindicalismo que hubo fai anos. Fai eso, non se ten. Estáse vivindo disso. Claro, eu comparto deste compañeiro, que vívese de rentas únicamente, preocúpanse de súas liberacións, preocúpanse de cousas que realmente non son as propias que benefician o traballador. De feito, que nunca hubo tanta precariedade laboral como hai agora, desde a reforma do Estatuto dos Traballadores. E non se viu, nada por parte deles. Están vostedes domesticados, acomodados, burocratizados? No, digo vostedes para os tres, Marcos. Eu coincido plenamente que hai evidentemente dous tipos de sindicalismo. Un que é un sindicalismo de cúpulas e un sindicalismo alonxado da rúa, e logo aí está o sindicalismo asambleario, que dende logo o modelo que temos na CIG é un sindicalismo completamente asambleario, onde o que vale é o debate previo, análisis de cal pode ser os obxectivos que temos que ter para, primeiro un análisis da situación, é un discurso, unha interpretación perfectamente comunista de como temos que analizar os conflitos. Pero eu sí, e en todo caso analizo como ten que ser, cal é a situación, hai que analizar cales son as posibilidades do conflito, leválas á Asamblea, explicar crudamente cales son as posibilidades e esas posibilidades leválas e entre todos decidir. Evidentemente, e antes era por onde iba, ese tipo de sindicalismo cada vez se fai máis difícil, porque a relación de individualismo, de pretender apartarnos e separarnos, o teu problema é só o teu, non é o dos demais, eu penso que a nosa labor ten que ser levar esa situación, levala á rúa, facela pública, que se sepa o que están facendo os compañeros de xustiza. Asambleariamente tomaron unha decisión que a unha parte lle pode gustar, a outra non pode lle gustar, pero evidentemente é froito da asamblea, é froito das decisións que toman en conxunto. Logo, sin embargo, resulta que parece ser que as decisións que se toman en asamblea hai a xente que non lle gustan. E na Corte se aceptou, por exemplo, que as folgas de solidaridade quedaran ilegalizadas por leis. Quen abriu a boca aí? Pero quen aceptou eso? Nos aceptamos eso. Coño! Quen aceptou eso? O teu secretario xeral. Sí, Nicolás Redondo estaba ali, e saliu ese día. E Marcelino Camacho, con todos os respetos como militante, que merece todos os respetos, 3/4 do mismo. Desde Comisións Obreras non houve un combate dialéctico para nada denunciando iso. E se xogou. E ademais pasaron décadas e nadie levanta a voz por iso. O tema das folgas de solidariedade é determinante. E non hai volta. E os vosos sindicatos en general, non nadie levanta a voz, con vigor. A cuestión é dicir algo de vez en cando, non? Eu tamén podo ir á porta da iglesia a rezar un Padre Nuestro, se me dá por ali, que non me dá. E finalmente, claro, a cousa de comunismo, eu non son do comunista da Unión Soviética, nin do de China, nin de outros por aí. Home, eu son outra cousa, non? É dicir, pero son un ser humano que quere unha sociedade mellor, que quere unha sociedade con xusticia. E iso poño ao lado de quen queira ir nesa línea, e punto. Permítame, Guillermo, por alusións. Ambos os dous sindicatos estatais. Falamos de xusticia, cando falamos de asambleas e cando falamos de votos democráticos, evidentemente hai que ter uns mínimos parámetros democráticos. Falo porque o que se dixo antes da xustiza. Non refírome do conflito da xustiza. Eu estuve presente nunha mesa electoral onde collín e votaban ali os compañeros e democrático non era. E ademais remítome ás imaxes que hai nas redes, que cada un vai a colla e o analice e o mire, evidentemente. E somos unha democracia, eu enorgullézome de ser unha democracia. E que
Pero tiña que ser máis democrática. E que evidentemente o goberno co que temos é democrático. O que pasa? Pero é un tirano. É unha mágoa que a nosa sociedade continue tal como está. Iso estou de acordo. É unha mágoa que eu, como responsable daqui de UGT, non sei se é capaz de trasladar ou non transmita o que para min debería, pero para min e para a nosa organización debería coller e cambiarse e trocarse, polo que estamos continuamente na rúa. E desde logo, injusticias que hai. Sei que estamos na rúa, pode que si non veas. Podo che dicir que últimamente, desde que os demais, últimamente, sempre os movimentos sociales a activar. Sempre últimamente, e sempre cando se quere ver é porque van os demais. Non, vamos nós, non van os demais. Os demais ojalá tamén vayan. En canto ás mobilizacións estamos aí, e estamos aí. E somos os que apoian, queríamos ir con máis unidade, queríamos ter un 1º de maio máis conxuntado, de máis unidade, máis unidade dentro do século, non? Mira, unha das apostas fortes do goberno é precisamente reducir os medios que teñen as organizacións sindicais. Por ponerte un exemplo, eu non estou liberada, non estiven nunca liberada. Son traballadora, vou a traballar, teño unhas horas sindicais e eu utilizo as horas sindicais para facer ese traballo e dedico o meu tempo libre e o meu esforzo a participar en todas as movilizacións nas que me chaman. Eu son funcionaria e teño dado asambleas en fábricas de textil ou onde fixera falta, e apoiando todas as movilizacións. A mí non me vale eso de non os movedes, porque aquí nos movemos e nos movemos e nos movemos e non te interrumpín, vale, non te interrumpín, entón nos movemos e nos movemos moitísimo. Vale? É dicir que aquí estamos burocratizados e apalancados, non é certo, vale? As organizacións grandes, eso, mira o que lle pasa a Podemos. As organizacións grandes derivan, empezan en movimentos e tal, e cando empezan a organizarse, teñen que buscar fórmulas que permitan tomar decisiones con axilidade, porque non se pode que non pode ser unha organización que ten máis de 1 millón de persoas afiliadas, non pode tomar decisións de forma asamblearia. Establece procedementos democráticos para tomar as decisións. Pero non se pode facer unhas asambleas de 1 millón de persoas, non se pode, vale? Entón, non, das estruturas verticales en que se colocaron os sindicatos. O que fora, vale? Non, que non, vale? Que non estamos nen apalancados, estamos traballando todos os días e as liberacións sindicais son imprescindibles. Son imprescindibles, vale? Para que os sindicatos funcionen. Imprescindibles. Igual que o son no ámbito político. E ninguén pide que a xente que é diputada este a traballar na súa casa tamén. A que non? O no seu traballo. E parece lóxico, pero resulta que o movimento sindical ten que ser un movimento puramente militante. Si o é voluntario, vale? É voluntario. É xente que está deixándose a pel en modificar as condicións de vida e traballo do resto da xente. Vale? Entón, os xuicios... Mira, na República, imos facelo objetivamente. Eu nunca estuve na miña vida laboral afiliado a ningún sindicato anarquista, pero teño que dicir, por reconocemento histórico, que a CNT na República chegou a ter case 2 millóns de afiliados e só tiña liberado o secretario general. Hoxe entran nos sindicatos, e non quero dar nombres, pero sobre todo en algúns deles, e aquilo parece unha oficina dunha central... A ir ao sindicato en Pontevedra. Dunha central da NASA. A ir ao sindicato en Pontevedra a ver a canta xente liberada en contras. Non sei canta hai. Vale, porque é que non tes nin idea. Non tes nin idea do que hai, vale? Porque non hai xente liberada. Que sí, que teño idea moita, teño idea moita. Podo incorporar unha pregunta, porque non quedou respostada no seu momento en este debate, fixérona ambos os dous, creo lembrar. Por que non van xuntos vostedes tres nun 1º de maio? Por que? A unidade sindical. Sí, claro. É a pregunta que sempre no entorno do 1º de... Sí, pero é inevitable, Marcos. Non, é inevitable, é tan hasta tal punto, pero pasa como determinadas preguntas que... É recurrente. Que é recurrente, e, o sea, eu polo menos sempre dou a mesma resposta, é dicir, a unidade se mira no día a día, é dicir, se mira na fábrica, se mira no centro de traballo, se mira no convenio e se mira nas actitudes
porque me vou a poñer como culpable, vou a poñer a CIGA como culpable de que non haxa unidade sindical, porque antes preguntaban, bueno, por que non pode haber unidade sindical? Bueno, porque evidentemente hai realidades sindicais distintas, é dicir, non... E eu o que non entendo é que sexa nada malo. É que me nego a que se pecaminice, que sexa pecado decir que somos realidades sindicais distintas. É dicir, eu podo participar ou podo comprender determinadas pero non participo no discurso da totalidade de todos os sindicais. Realidade é o mesmo que estrategia ou non? Non é cuestión, son realidades distintas, non é cuestión dunha estrategia, porque evidentemente aquí non se trata de buscar uns objetivos... Non, falo de estrategia reivindicativa. Non, como... Se fóramos iguais sería un sindical. E non creo que eso fose bo. E en todo caso, ademais, vamos a ter unha oportunidade moi boa, se queremos unidade sindical, a CIGA temos convocado unha folga xeral para o próximo 19 de xuño, que creo que calquera... Xa que abre vostedes ese melón, por que convocan esa folga xeral? Mira, temos ademais analizado que vamos a facer unhas... temos detectados uns problemas... Só ámbito galego, evidentemente. Sí, bueno, a CIGA temos a capacidade de convocar da que nos dotamos. E hai unha serie que son moi básicos, que entendería que deberíamos compartir todos e todas. Derogación da reforma das pensións, derogación das reformas laborais, 2010, 12. As últimas que foron as que evidentemente levaron a precarización total do mercado de traballo. E aí creo que coincidiremos todos. E derogación da lei Mordaza. Como grandes elementos, quen queira ten a oportunidade de sumarse e desde logo desde a CIGA non lle vamos a decir a ninguén que si esos son os tal que negar. Tamén o digo, a CIGA xa temos ido e antes, por iso decía que, bueno, nos en algúns casos temos, e os sabedes, temos convocado folgas xerais en solitario. Foron sós. Nos levamos, se non me equivoco, esta sería a nosa 15ª folga xeral, cando creo que no Estado van pola 12. É dicir, entón, nos vamos a tirar para diante por unha cuestión de dignidade. Antes o comentaba, bueno, pero que se logra con un día de folga? Bueno, a min se me dicen que o que temos que facer para tumbar todo o que está pasando, eu o fago. Pero eu penso que a folga xeral é o máximo exponente do que pode unha organización sindical facer. Ojalá, porque eu vou aceptar ese consello, se alguén me dice, non, é que hai que facer o que sexa, pois o que sexa se vai facer. 3 minutos e medio para que pechemos este bloque, por favor. Hai posición xa ao respecto? Hai opinión xa ou decisión xa? Ou ainda é cedo para saber que vai facer UGT e Comisións Obreiras con respecto a esta convocatoria? A Comisións Obreiras está xa en debate ao redor da folga xeral. Non está fixada unha fecha, pero sí que está a debatir. De feito, no último Consello Confederal, Unai Xordo sí que deixou claro que era necesario establecer un camiño para chegar á folga xeral. No ámbito galego, tomarían a decisión dende Madrid ou tomaríase aquí? Comisións Obreiras é unha organización estatal. As decisións de folga xeral tómanse a nivel do Estado español. Se hai algunha folga que seña de ámbito autonómico, sí que pode o Sindicato Nacional adoptar esa decisión. Pero non hai decisión. Vostedes? Nos o que temos valorado ahora mesmo é que o diagnóstico, é dicir, as razóns polas que hai que mobilizarse, compartímolas totalmente, compartimos as razóns. E o que non temos, o que non estamos, consideramos que a data ainda non é a apropiada. Ao 19 de xuño, que é un martes, mal non lembro. Sí, creo que sí. Porque creemos que require unha preparación moi somera, detallada, forte, para coller e para ter unha movilización con éxito. O que se pretende con estas movilizacións, e demais desta trascendencia, é que debe de buscar a maior das garantías. O tema chegou a Modepen? Debatiron vostedes esta posibilidade ou ainda non? Vemos ben sempre, con franqueza non o debatimos aínda, bueno, vamos ter coordinador estes días e o trataremos, pero vemos ben todo o que supoña a movilización en defensa dos intereses dos traballadores e aí estamos, non? Incluso a liberdade de cada un dos membros do Modepen que poden apoiar e dirigirse a central ou instancia sindical que lle pareza máis apropiada. Eso por unha lanza, pero eu quería volver a unha cuestión que nadie discute, penso que non ten sentido discutir que cada un ten dereito a ter a súa opción sindical e punto, e a súa propia organización, iso non se discute. Pero eu que planteo o seguinte,
Hai un obxectivo xeral e de fondo ao que todos debemos meterlle o umbreiro para tirar para diante, sí ou non? E volvo a facer esta pregunta que xa facía ao principio. É que realmente consideramos que individualmente unha organización ou outra, incluso uns movimentos sociales, somos capaces por si sós de darlle a volta a esa situación? Pois ben, nós incluso mantemos o seguinte: cada un coa súa bandeira, pero todas as bandeiras xuntas, sobre todo para determinados obxectivos. Perdoa, pero a mí pareceme que se está a decir que non haxa bandeiras. Non, nas movilizacións. Se non haxa bandeiras, se está a decir que non haxa bandeiras. Pero vamos a ver, entón, se resulta que nas movilizacións que se proponen non teñen que haber bandeiras, a ver como van a ir todas as bandeiras. Non é o tema das bandeiras, non te quedes co das bandeiras porque non estou a falar disso. Quero cada un da súa posición ideolóxica, coa súa posición ideolóxica, pode facer unha forza de conxunto porque é imprescindible. E non me creo, e nadie pode creer con sensatez, de que se vayan a modificar situacións cada un coa súa bandeira ideolóxica, co seu planteamento estratégico. Iso é o que quero dicir. E se non superamos ese nivel, chuparemos roda, como está pasando. Carolina Iñarrea, queda atrás a posibilidade, quería que respostara, de que os sindicatos profesionais, como que vostede preside, poidan ou non participar de esa posibilidade de unha folga xeral que está a plantexar de momento tan só CIGA. Bueno, na sanidade eles saben que é complicadísimo a folga xeral porque cando máis traballadores estamos, o sea, os mínimos da sanidade son os máximos, estamos sempre a mínimos, entonces nós non podemos deixar de operar urxente, de atender urxente, de... Pero moi fácil, preguntaba si convocaríais na folga. No, si participarían da convocatoria. Participaríais na folga, independentemente porque os servicios mínimos os temos todos e todas. Invitamos a todos, o 16 de maio, que temos a manifestación polo peche de camas, invitamos a todas as organizacións sindicais que aquí están para que logo non digan xa están invitados, pero logo que non digan non estamos invitados. Estamos nese intre que nos partidos de fútbol defínese como intercambio de banderíns. Están a intercambiar banderíns. Nos seguimos inmediatamente despois da publicidade. Sempre toca a Moncho Vial. Mira que o sinto. Póveme. Seguimos, último bloque xa neste Contrastes de hoxe, falando do presente e do futuro do sindicalismo. En Canal Rías Baixas, lembro unha vez máis, con Moncho Vidal, Pilar Seoane, Marcos Conde, Carolina Iñarrea e Guillermo Fontán. Estamos a falar de, entre outros temas, o máis recente, precisamente a posibilidade desa folga xeral que plantexa CIGA para o 19 de xuño. Comisións Obreiras aínda non ten unha decisión adoptada. O XT, que compartiría as reivindicacións, entende que a data é demasiado cercana e non habería tempo suficiente de abondo para preparar. Vostedes? Nos consultaríamoslo ás bases, nos consultamos todas as decisións coas bases, facemos unha enquisa. Fala a presidenta de Prosagal, que lembremos é un sindicato de ámbito sanitario con representación, por exemplo, no CHOP, no Complexo Hospitalario de Pontevedra. En canto a Modepen, decía o seu representante que eles aínda non valoraron esa posibilidade. Pregunto aos tres, pero particularmente a ambos os dous. Será tamén que están vostedes un pouco escaldados dos resultados das derradeiras folgas xerais de 2012, por exemplo? 10, 11 e 12? A ver, para nós, a nosa experiencia dinos que unha movilización desa envergadura, porque é unha gran movilización, además nós temos que falar a nivel estatal, non a nivel nacional. Entonces, tens que trasladarse a toda a organización e requiere un tempo. Pero eu falo de que quizá cecais os sindicatos, particularmente os dous sindicatos estatais, de algún xeito quedaron un pouco quemados despois desas folgas xerais. Dá a sensación de que dende 2012 hasta 2018 prácticamente o 8M, a folga de mulleres, non hubo unha grandísima movilización dese rango no Estado español. Falo xa de Galicia, por suposto. Sí, eso é así, pero bueno, ao que me refiro antes, é dicir, para nós require, pois, hai que coller e preparar e hai que coller e trasladar correctamente para non podemos volver outra vez a tropezar no que xa tropezamos anteriormente. Temos que coller e hai que coller e valoralo correctamente e coller e incidir correctamente e dinamizar
á sociedade para que teña un apoio para trasladar as circunstancias que nos vemos e que son as correctas, que cada vez estamos peor, cada vez as diferencias son maiores, cada vez as estrategias políticas están fora da realidade e aquilo que debe de revertir no traballador e traballadora, pois non está revertindo. Razóns hai de abundo para ir á folga xeral, pero o problema sería, Pilar, que Cecais non hai a capacidade suficiente de mobilización da sociedade, de toda a sociedade, precisamente para acadar os resultados. Se falaba o compañeiro dos sindicatos ingleses, de todo o que conqueriron, da loita, pero olvidábase de, por exemplo, de como se foi a porra, literalmente, o sindicalismo coa folga xeral da minería e coa Thatcher, que aínda non se recuperou o sindicalismo de clase. Sabes por qué? Perdoa, eu non te interrumpí. As folgas xerais hai que planificalas tamén de forma estratégica. Eu non penso que as últimas folgas das que ti falabas como se foran un fracaso, que foron un fracaso, non o penso, vale? Pero sí que penso que as movilizacións teñen que ser planificadas e hai que buscar de forma estratégica os obxectivos que queremos conquerir con elas, non? Eu penso que sí que se necesita debate e reflexión. Cando Comisións Obreiras decide ir a unha folga, métese de cabeza en conquerir resultados nesa folga. Nós tamén fomos a folgas sós a nivel estatal, ademais, e conquerimos resultados fantásticos en algunha ocasión, non? Entón, se trata eso, de debatir si é necesaria esa folga e cando é necesaria esa folga, facela no mellor momento, e intentar conquerir que a sociedade española secunde esa folga, vale? Secunde esa folga e teña clara a conciencia de participar na folga. Esa era precisamente a miña pregunta. E para iso fai falta, como decía Ramón, tempo, esforzo e poñer toda a maquinaria de organización ao servicio do resultado desa folga. Pensa que é improvisada ou non que seña improvisada. Vamos a ver, sí que temos claro que hai un montón de razóns para facer a folga xeral, non? O que pasa que é necesario debate interno na organización, que decía ela, é que temos que falalo, temos que velo. Comisións é unha organización moi grande, ten que debatir desde as bases hasta o Consello Confederal e a Executiva Confederal. Isto non se fai en 2 días, vale? Marcos. Coincido plenamente, as cousas non se fan en 2 días. Antes falábamos, pero pasou polo aire o tema da mobilización do 8M, que non é gratuita. O 8M saliu por un lado, porque había necesidade social de denunciar toda a situación que están sufrindo as mulleres. Pero non podemos esquecer que, cando menos a CIGA, a decisión de convocar folga foi do 25 de novembro do ano anterior. É dicir, despois unha posterior asamblea de afiliación, das responsables das áreas de muller de todas as federacións e das comarcas, hai tempo. É dicir, nós, esta decisión de facer unha convocatoria de folga para o 19 de xuño, non a tomamos, evidentemente, no 1 de maio. Xa vimos analizándoa desde fai moito tempo. Desde fai moito tempo xa temos trasladado non só a UGT a comisións, é que temos que facer algo, porque, francamente, o que consideraríamos un fracaso, evidentemente todos queremos ter que haxa un paro máis avanzado posible e que, evidentemente, consigamos os nosos obxectivos. Pero que o fracaso sería non facer cousas. Ese é o verdadeiro fracaso. Antes o comentaba o compañeiro. Eu entendería como sí que un erro do sindicato quedarse o inmobilismo, quedar esperando, quedarse como un espectador. Non, hai que ser actores. Ti analizas que temos un problema e o que comentábamos antes. Aquí o que temos e a situación é de tal gravedade, porque a precariedade é tal que, non é que deramos para atrás 10 anos en situacións laborales, é que en cuestión social estamos peor que nos primeiros anos da democracia. É dicir, hubo un retroceso terrible na sociedade, na concepción global da sociedade. Xa non é só cuestión do traballo, que a precariedade estamos na escravitude. Realmente, ora, isto é escravitude. Entón, se con isto non son argumentos necesarios, poñámoslle as flores que queiramos, pero hai que salir á rúa, hai que estar na rúa e nós, cando menos, entendemos que hai que convocar folga xeral, que hai que estar na folga xeral e vamos a facelo todo. En solitario,
pois en solitario se non queda máis remedio. Nos estamos na rúa. Sí, adiante. Brevemente. En todo caso, falta un discurso clarificador que se necesita na sociedade, porque non entro no tema voso da convocatoria vosa. Vamos a ver, a sociedade necesita conocer cal é o seu enemigo, cales son os problemas de fondo, e non dicirlle só que hai pouco traballo, porque ao mesmo tempo hai que dicirlle nin o vai haber, nin vai haber máis traballo, porque a tecnoloxía incorporada cada día máis fai necesaria a participación do elemento humano para producir. Se pode producir máis riqueza, xa se está producindo máis riqueza que nunca, pero con moito menos xente traballando. Un exemplo moi pequeno. Do 1972 ao 1992, o Produto Interior Bruto de España creceu un 103%. En ese espacio de tempo, o número de traballadores quedou en 0,3 menos, é dicir, se dobla a capacidade de riqueza cos mesmos traballadores, xa no mellor dos casos. Ao final da morte de Franco, no 1975, no campo español traballaban 2.700.000 persoas. Hoxe fan só 700.000 e está multiplicada a produción agraria. E remato con un último exemplo neste terreno. A Félix holandesa acaba de montar un robot de 128 brazos que traballa as 24 horas e os 365 días de anos. Como se pode estar con un discurso ainda cando crezamos vai haber traballo? Mentira, non vai haber traballo, nin ten por cabelo. Isto, ademais, é un beneficio para o conxunto da humanidade, porque se necesita traballar menos, porque que dar espacios de vida para realmente ter vida. Entonces, é que se está metendo un discurso embarullado que non é a solución, non vai haber, e iso oímolo moito a vos, que cando hai crecemento, un representante, teu concretamente en Porriño, nunha charla, dicía que cando hubiera crecemento, entonces podíase negociar. Pero se hai riqueza a montóns como nunca, se é un disparate de riqueza, se non saben onde meter os cartos, o problema de que se queiran facer cos servicios públicos é que non saben onde invertilos. Pero é que non nos damos de conta. Mira, compañeiro, digoche unha cousa. Ti pensas que o proceso de globalización, de revolución tecnolóxica, é un problema exclusivamente sindical e que aquí do que se trata é que fai o goberno, que fan os partidos políticos, que fai a sociedade, cal é o modelo de sociedade que queremos, porque a mellor non vai haber traballo para todos e para todas, pero o que queda claro é que todo o mundo ten que ter unha vida digna e con dereito, e que temos que buscar as fórmulas para que a xente con ou sin traballo poida ter unha vida digna e con dereito. Por que non se reivindica a reducción do tempo de traballo? Sería o primeiro argumento. Pero se estamos reivindicando a reducción de tempo de traballo ás 35 horas de forma sistemática. Pero isto que o vedes na Cámara de Televisión, que se fala diso... Perdón, está dentro da reivindicación do sindicato. Iso para nada, está nos papeles. Mira, bueno, por favor. Perdón, eu levo as mesas de negociación sistemáticamente. Moncho. Sistemáticamente, na mesa de negociación van as 35 horas. De verdad. Cando te dirixistes... Eu escribo un papel con iso e queda moi ben. Mira, cando te dirixistes a nos directamente respecto da robotización, quero dicirte que está nos medios, si é robotización, ao final é un robot que fai, é mecanización pura e dura. Cando respecto da robotización, o noso secretario xeral colleu e trasladou de que había que poñer un imposto aos robots para coller e para ter unha moito mellor recaudación e iso derivala aos fins sociais. Eu digo o que hai que facer, evidentemente. Pero iso é repartila. Non é o cuestión de robots. Iso é repartila. Os beneficios de onde ven? Os beneficios veñen de robotización. O que pasa é que non hai peor cousa que... Hai unha cousa ver e outra cousa mirar. E cando queremos mirar unha parte sola, miramos solo esa parte. Una cosa, digo que a mí me llama la atención indudablemente la pregunta que hacía. ¿No? Indudablemente desde el 2012 hasta ahora no ha habido folga ninguna, no ha habido movimiento ningún donde a xente haya salido. Eu me dou de verdad por contenta e agradecida haber formado isto, tanto que hubiese aparecido o Modepen como o movimento feminista, porque ha feito
que estos sindicatos tradicionales se revolvan e volvan a resurgir e volvan a poñerse mans a obra, porque realmente o que sentimos os traballadores é que onde estaban. Perdona, Carolina, disculpa. Mira, o movimento A ver. No, digo, porque o movimento... Perdón, de uno en uno, si non é imposible. Non naceu no 8M o movimento feminista. O movimento polas pensións dignas non naceu, e aprecio moitísimo o traballo que fan, cando apareceu o Modepen. Digo, porque o colectivo de xubilados da CIGA leva traballado de antes. E o de comisións. É dicir, decir que non nos movemos, ti que eres traballadora da sanidade, non é correcto. Ten habido folgas na sanidade. É dicir, sabelo perfectamente. Ao mellor non a fixeches, é certo. Pero en todo caso, eu, a raíz do que se falaba, hai unha cousa que é transversal, é dicir, a robotización, é dicir, existe aí, pero vai moi ligado a que vai a pasar co fondo das pensións, porque antes o comentaba o compañeiro, oye, que pasa? Aquí non é un problema coas pensións, non é un problema de que non haxa cartos, coincido plenamente, cartos hainos, o que pasa é onde se invirten, e aí coincidimos todos. En todo caso, o problema que temos é por que non se meten cartos na caixa das pensións. Que pasa? De repente deixou de haber ingresos? Claro, ese é o problema. O Estado, o capital, directamente está favorecendo de que a xente, de que as grandes empresas, sobre todo as grandes empresas, porque o pequeno empresario e o autónomo, evidentemente, salen aquí a paus. O pequeno empresario se pode creer que é o rei do mundo e non. Está chupando tantos paus como está chupando o autónomo. En todo caso, o gran beneficiado, e é para quen se fan este tipo de reformas, é o gran fondo de inversións, que ni siquiera é o gran empresario, porque non é economía productiva, é economía especulativa, que é o fondo de inversións, os fondos, as aseguradoras que non producen nada e son os grandes beneficiarios. Por iso, evidentemente, o que non podemos é, temos ese problema. A robotización vai existir, pero ao mesmo tempo hai unha cousa que discrepo co que decías ti, hai menos traballadores, correcto, pero, sin embargo, miras as últimas estadísticas e o que sí que aumentaron son as horas traballadas. Cada vez hai menos traballadores e se están disparando as horas traballadas. Hai horas extras que non cotizan. 5 millóns de elas que non pagan o 50%. Exactamente, do que se trata, de que hai que buscar que esa economía sumerxida, economía encuberta, que favorece a quen favorece, cotice, pague impostos, porque hai cartos de sobra para facer fronte á sanidade. Perdón, as pensións. Non se invirte nos sistemas de control. É dicir, o que tiñamos que ter é unha inspección laboral moi reforzada e unha inspección tamén contributiva moi especializada e que nadie escapara. E, evidentemente, non hai por que interesa facelo así. É dicir, que haxa moitos traballadores que traballan 8 horas ou 12 horas, que cobran 6 e firman 12 e firman 8, eso existe. Pero o gran problema é que non se detecte. É como a autoestrada. Na autoestrada antes ibas a 130, 140 e non pasaba nada. E todo o mundo iba a 130, moitos iban a 130, 140. Ahora, nadie sube de 120, porque sabe que en calquer lado está el radar, ou o helicóptero, ou non sei que. Pois, en sistemas de control laboral e control económico fiscal, existe a posibilidade. Outra cousa é que se queira aplicar, pero o goberno que temos agora mesmo non o quere aplicar. É que as políticas públicas orientan comportamentos. Pero mira, perdona, que ti... Non se fan no ámbito laboral. Mira, eu simplemente quero decir unha cousa. Estos discursos que a mí me parecen vacíos, de verdad, porque logo son vacíos, sabes, sin contido. A verdad que quedan moi ben aquí diante da televisión e diante dos veciños de Pontevedra e do Salnés. Pero que si é verdade o que vivimos os traballadores é que ao final... eu non digo que sean eles, non sei quen son deles, pero que firman acordos que perxudican en moito os traballadores e que logo non dan a cara por eles denunciando eso cando pasa, non? Entonces estamos fartos os traballadores de que vendan a política o discurso de é a administración, é a patronal a que vai por libre, vai sol... Non é verdad. Eu agora que estou metida no hallo, e máis estarei dentro de uns anos, porque para eso nos unimos con un tamén pequeno, para estar aí e ver o que se coce, desde logo é decepcionante, é desilusionante. Eu sempre digo que se de verdad visen os traballadores o que se coce dentro, quedarían alucinados, porque como poden acordar cousas que van en contra de nós, como poden firmar coa patronal e irse da man, sabes, con cousas que realmente... Complementando teu, si queres, no 2011, o acordo que firmou Comisións Obreras e UGT, que ampliaba o número de anos
para jubilarse, que exigía máis anos para ter a pensión completa, foi de comisións e UGT. Estou de acordo contigo. Aquí en Pontevedra fixemos incluso unha roda de prensa en contra do acordo. Sí, pero Comisións de Pontevedra. A dirección vosa, do outro día, no mes pasado, dicía que estaba casi orgullosa de haber tomado ese acuerdo. Porque unha... Sí. Eu non, pero dentro das cúpulas deles. De todas formas, nos estás tildando de discurso vacío. A mí acabasme de decir que firmamos acordos, non sei que, acordos vacíos, porque a mí non é ningún acordo. A mí estásme dicindo que estamos en xuntanzas que se dá vergonza. Ois, clarifícame, porque eu nas que... Clarifícame que... clarifícame nas que ti... O pacto de contratación, que está firmado por UGT, comisións, a CIG, ademais, o pacto de contratación... Sí, o pacto de contratación. ¿Estás seguro de lo que estás a decir? O pacto de selección temporal. Bueno. Bien. Claro. Es que empiezas a decir cosas, porque ya es la segunda vez que dices cosas. Especifica que firma, cando e como. Porque pasa como cando antes falabas da folga. Evidentemente a CIGA ten convocado folgas en la sanidade e vos non fostes. Moi libremente. O acordo 2008 dos PACs, dos puntos de atención continuada, está firmado por vos tamén. Correcto. É irregular, é un insulto ao traballador e, sin embargo, non se denuncia... No, insulto a que te podes sentir insultada na túa parte que te corresponda, pero todo o resto dos traballadores da sanidade que estuveron participando non se consideran insultadas. Pois aí está a movilización dos PACs, aí están as movilizacións dos eventuais... Pero correctísimo. Eu non lle vou a quitar a ninguén o dereito a non estar de acordo, pero non lle quites tamén o resto dos compañeiros da sanidade, o resto dos compañeiros da sanidade que estaban de acordo, porque parece que dices, non, é que os da sanidade, con todo respeto, representade, e non quero quitarvos o valor, por favor, quero que se sepa, pero representades na sanidade unha parte da sanidade, non vos pensedes que representades a totalidade dos traballadores da sanidade. Pero por iso, porque non chegamos aínda aí arriba. Pero me alegrarei moito cando cheguedes, me alegrarei moito, por favor, e máis, ojalá. Para denunciar todos esos acordos que firmaste. Con todo respeto, eu que aprecio moita demagoxia e moita sonrisa, pero moita demagoxia nese discurso. É dicir, estás tildando aos demais o que ti non eres, o que ti non faz. É dicir, a min tildasme de, pero en realidad de discurso vacío, e eu máis vacío que o que acabas de decir, pois non o encontro. Pero, bueno, evidentemente son apreciacións. Igual, eu recollo e son apreciacións. En canto a unidade, vayamos en unidade, en canto a unidade. De verdad que sí. E non me poñen vostedes dificultades para chegar a un acordo aquí en Pontevedra, a un acordo de ir xuntos a unha movilización. Non me poñen porque me puxeron. Refírese vostede a manifestacións de pensionistas convocadas por Comisión UGT e Modepé por outro lado. Dificilísimo, podo asegurar, dificilísimo. Tuve non sei cantas conversacións. Non respetaste o acordo que había de non levar significación de siglas. E o primeiro que fixester foi iso. Pero a ver, non temos que unirnos, compañeros. Por que retorces os argumentos desa maneira? Eu digo má posicións ideolóxicas. Ti te quedas co da bandeira porque che vai ben. E así votas... Así votas leria por diante. Non, perdón. É que non querer entender o das bandeiras. Non queres entender, dígoche que non son bandeiras, son posicións ideolóxicas e bandeiras que representan esa posición que incluso poden ir xuntas. Ideolóxicamente me refiero. Sábelo perfectamente, pero gustache retorcer os argumentos dos demais para meter barullo polo medio. A mí gustaríame saber por que non se pode ir xuntos. Podía comentar brevemente sobre os plans privados de pensións? Brevemente. Mira, outra, curiosamente, que os están promocionando, vos dous, En que os promociono eu? En que os promociono eu? Ti non, pero o teu sindicato na banca e o de Comisións Obreras están promovendo plans de pensións privados, o cual é un disparate e un engaño para os traballadores. Os sindicatos ou traballadores que traballan na banca? Non, os traballadores que traballan na banca, claro, nese espacio concreto. Pero que eu podo dicir que podo dicir que os seus compañeiros están votando a estos que están collendo e facendo. O están
Pero digo yo a vostede porque teñen compañeros ali. Porque sabes ti que votan a eses? Porque sabes ti que votan a eses? E non sei eu que ti votas ao PP. É o mesmo razonamento. Pero por que te afirma, faces a afirmación? Polo mesmo razonamento. É que lle mirache ti o voto. Polo mesmo razonamento. Eu non che mirei o teu. É unha cuestión... Ti ao mellor votas ao PP, pero non o sei, É unha cuestión estadística. Mira, non facer discursos de distracción. Vamos ao concreto. Nos planes privados de pensións, que é un gran graño e unha gran mentira. Por exemplo, dous exemplos sencillos. Se unha persona aporta 100 euros cada mes durante 27 anos, ao final desos 27 anos, vai a cobrar unha pensión de 170 euros, aportando 100 euros cada mes. Tanto, non creo. Sí, me parece demasiado. 170 euros, Dios mío. No, pero aportando 100, eso date conta que solo apenas aporta 27.000 euros, estou falando de memoria das contas, e o que teño claro é que o banco non lle vai a dar máis que iso. Xo sei, cento está máis que estudiado, son datos de rigor. 170,7 euros vai cobrar, despois de 27 euros, estará aportando 100 euros cada mes. Segundo exemplo, e último, aportando 500 euros cada mes, e a ver que non pode facer cos sueldos que hai, 500 euros cada mes, durante 27 anos, a un 2% de interés, que xa veríamos onde está, pois chegaría a cobrar unha pensión de 853,7 euros, aportando 500 euros cada mes. Como se pode, desde unha posición sindical, estar conforme de que se poñan en marcha ese tipo de plans de pensións privados? Porque son referencia por resto. Último minuto. Respuestas y terminamos. Conde, Seoane, coincido plenamente. Os plans de pensións privados para un traballador non tal. E levando a globalidade, que é o que entendo que deberíamos sacar a conclusión de hoxe. O sindicalismo é necesario como un elemento máis da sociedade. E, sobre todo, que temos que loitar en este momento con unha pelea que o individualismo atroz que evidentemente nos vai a lacrar como clase traballadora. A clase traballadora ten que estar unida, ter claros cales son os perigos e afrontalos de cara, e ainda que sexa difícil. Levar adiante unha folga xeral non é fácil nin agradable, pero é necesario. Pilar. Eu penso lo mismo que él. Eu penso que o sindicalismo é imprescindible e que temos que loitar contra a individualización, contra o corporativismo e contra todos estes movimentos que o que persiguen é dividir a clase traballadora. E temos que traballar conxuntamente para poder chegar aos obxectivos que nos marquemos. E nas pensións, o que temos que facer é intentar conquerir unha caixa única forte e intentar dotar de presuposto esa caixa única. Eu pregúntome, por exemplo, por que temos que ter topado o que as cotizacións á Seguridade Social, porque unha persoa que gana 10.000 euros só pode cotizar por unha terceira parte e non cotiza por todo, aínda que logo topemos as pensións que se pagan, non? Os autónomos, é verdade, que moitos autónomos están pagando o mínimo porque non teñen ingresos, pero hai autónomos que teñen ingresos e que poden adaptar as súas pensións. E hai que conquerir pensións dignas, non? Pero hai que traballar por ter os fondos necesarios para pagalas. Moncho. Estamos ante unha nova revolución social e laboral. Estamos diante dela. Estamos inmersos nesta nova relación. Debemos de coller ser fortes, non pegarnos entre nós e todos os traballadores e traballadoras xuntarnos nas organizacións que están agora mesmo, as novas que se creen, para coller e para loitar. Pero loitar dende a democracia e loitar dentro do dereito. Carolina? Pois estou completamente de acordo de que o sindicalismo é moi necesario, é unha pena que o día 1 de maio non diran exemplos de salir todos unidos, quedan todos invitados ao 16 de maio a participar na manifestación que habrá en Pontevedra polo peche de camas, que veñan como queiran, con bandeiras, sin bandeiras, como queran. Poden vir porque é unha reivindicación para todos e de todos. E nada máis. Guillermo, pecha vostede. Brevedade, por favor. Procuro, Por favor. E se non me cortas. Sí. Ben, eu primeiro interesado que é sindicalismo, pero sindicalismo, claro, porque o logo podemos leválo todos. A cuestión é a práctica sindical de cada día. E segundo, ter en conta que a evolución histórica da sociedade e da industrialización, etc., lévanos a que prácticamente non vai haber clase obreira. Entonces, os cambios da sociedade
vai haber que íbelos pensando que tamén terán moito que ver os movimentos sociais. Queda aí a cousa. Está ben, foi breve, interesante. Peche por parte do noso máis veterán membro desta mesa, deste coloquio que hoxe tivemos en torno ao sindicalismo presente e futuro. Moitísimas grazas, Marcos Conde, Pilar Seoane, Moncho Vidal, Carolina Iñarrea e Guillermo Fontán. Coido que foi un exercicio de introspección moi interesante. Penso que vostedes sacarán as súas conclusións, como sempre. Voltamos a semana que ven aquí neste set especial que habilitamos hoxe coa xentileza de Grupo Mochi e dentro de 2 semanas xa estaremos de volta no auditorio principal deste Pazo da Cultura. Boas noites desde Canal Rías Baixas.